Na rexión francesa de Finisterre naceu o proxecto Sana co obxectivo de mellorar o acceso aos deportes ao aire libre ás persoas con discapacidade e aplicalo en toda Europa. Pudimos identificar en algunos lugares de nuestro país para hacer caminatas. Este grupo de personas en situación de discapacidad han constatado que tenemos un problema con la accesibilidad a los sitios. Entonces es necesario volverlos accesibles para poder facilitar la inclusión y para poder permitirles a ellos también de practicar el deporte en naturaleza. Dende Francia buscaron alianzas en diferentes países, encontrando resposta en Portugal e en España. No noso país os encargados do proxecto serán Agamplus e Cogami, que hoxe firmaron en Sanxenxo a súa colaboración. Cogami está con nosotros porque entendemos que para desarrollar algo vinculado al colectivo discapacitado tienen que estar los que sepan. Los que sepan a nivel de hacer la actividad náutica, que son los del Real Club Náutico, y a nivel de personas con discapacidad, que es Cogami. O motivo polo que presentaron en Sanxenxo este proxecto é porque a vila arousá é un exemplo na vela adaptada grazas ao esforzo entre o Club Náutico de Sanxenxo e Cogami. Dende a empresa mostráronse contentos, pero consideran que aínda queda moito traballo. En el ámbito que hoy nos ocupa, en las actividades náutico-deportivas, encontramos no solamente barreras físicas, sino también mentales. Por eso creo que es un tema que nuestro colectivo, nunca mejor dicho, vive de espaldas al mar. Entonces creo que es fundamental estas colaboraciones para seguir haciendo una sociedad inclusiva. O proxecto basearase en tres piares: creación dun caderno de cargas para informar os establecementos deportivos de como facerse accesibles; desenrolar unha maleta pedagóxica que será un selo para as persoas que queiran ter un achegamento ás persoas con discapacidade e finalmente un evento no que acuda unha delegación de cada zona para aprobar todas as medidas adoptadas, que terá lugar en Francia.